O pobo xermánico dos suevos chegan a Galiza e forman o primeiro reino medieval de Europa no ano 410. O primeiro reino medieval da Europa, pero só se aceptas o truco. Claro que sí. No ano 410, uns xermánicos entran na península, alguén sacou un contrato do peto, asinou con Roma, que por certo estaba a desfacerse en anacos, e zas, naceu automaticamente o reino suevo da Galiza, perfectamente definido, consciente de si mesmo e listo para inaugurar a Idade Media Europea. Soa ben, non soa? Agora imos baixar un pouco o volume da épica. Os suevos non chegan a Galiza. Chegan a Galicia romana, unha provincia administrativa enorme, creada por Roma séculos antes, que incluía o norte do actual Portugal, a Galiza actual, partes das Asturias e de León. Iso non é unha opinión, é xeografía romana básica. Pero aquí entra o truco lingüístico. Galicia tradúcese alegremente como Galiza, e listo. Problema resolvido, continuidade nacional asegurada. O pacto de 410? Non sabemos se foi pacto, imposición, acordo local, tolerancia provisional ou simple reparto pola forza, sortes barbaricae. Non hai ningún documento que diga. Aquí fúndase o primeiro reino medieval da Europa. Iso é unha leitura posterior construída séculos despois e reciclada hoxe con intenzóns identitarias. É o máis divertido. Os propios suevos nunca chamaron ao seu dominio reino da Galiza. As fontes falan de Renum Suevorum, ou sexa, o reino dos suevos, ou, en autores externos e tardios, de Galiciense Renum, isto é, o reino situado na Galicia, non o reino dun pobo galego. Así que non. Non foi un reino fundado na Galiza moderna. Non foi unha Galiza política consciente. Non foi un estado medieval no sentido que se insinúa. Foi unha elite xermánica instalada nunha provincia romana en colapso, nun proceso longo, caótico e nada romántico. Pero claro, se explicas iso asín, pérdese o titular bonito.